se entendésemos como funciona o noso cerebro, no proceso de madurez, poderíamos tirar de aí. É, por exemplo, entender que unha cousa que sentimos, ao mellor que é moi dolorosa, porque as emocións, estas emocións tóxicas de que agora que se me chama, que non me chama, que o namoramento mesmo, é unha reacción, se entendésemos que é unha reacción tan nosa, tan humana, pero que non nos define, entendésemos que non nos alivia responder á emoción, só nos alivia momentaneamente, pero despois non, pois poderíamos xogar con iso no paso do tempo. Sería interesante, sí, que aprendésemos o funcionamento do cerebro. Non sei, igual que aprendemos o funcionamento do aparato dixestivo, desde lavar os dentes a comer, que comer a cada hora, é dicir, temos unha idea bastante clara de como funciona a deglución, o intestino. Pois a mellor teñamos que ter unha idea máis clara de como funciona o noso cerebro. É maravilloso. É que a mí sempre me gustou moito a neurociencia. É unha cousa, o cerebro é unha cousa maravillosa. É a cousa máis alucinante que temos. Sí. É ese órgano que nos domina, Por iso temos que saber como funciona. Para poñernos nós aí ao mando da nosa vida, que senón vamos como a crianzas. Aí, marchou mamá, choro. Veu mamá, ai, que de gusto. Pero cando marcha mamá, volvo a chorar. A xente é un pouco adicta ás emocións, a esa descarga das emocións, totalmente. Moi adicta precisamente esta cousa que contan desde o estoicismo, de que non esteas dispoñible e tal, e tarda en contestar, porque a persoa, se ti te mostras segura, todo isto que é manipulación, non? A xente é adicta a iso. En certo modo, esta idea de que o vínculo seguro, esa persoa que está por ti, que está para ti, que che quere ben, ben de moito e ben de ben, dá unha tranquilidade a que a xente non está afeita. A xente non entende o amor como esa cousa que dá sosego. A xente é moi adicta ao subidón, parece que só é amor se me revira o calleiro 4 veces por día. E iso non é amor. O amor dá sosego e dá tranquilidade. Ti sabes que hai unha persoa aí que che quere ben e ti vives tranquila. Estás con ela, estás ben. Non estás con ela, pois porque non, porque tiña un plan, foi facer algo, e ti estás ben tamén. E ao mellor extrañas á persoa, pero non desde a ansiedade. Extrañala desde o sosego. Non sei, gustalle esquiar, e foi esquiar a Suiza, e a ti non che gusta esquiar, e ti extrañas a persoa e ao mesmo tempo sintes felicidade de que estea facendo algo que lle encanta. Iso é amor. Se xa extrañas desde a ansiedade, cando chega a mensaxe, iso é ansiedade. Iso é ansiedade, iso a xente que se medica para iso, sabes? A ansiedade é unha cousa a superar. Sí. Mantela nos niveis normais. Pero eu creo que sí, que no mundo este fíxosenos crer outra cousa e a xente atopa o amor de verdade escarallo, porque están aí a ver se é amor de verdade, a ver se me pega unha reviravolta.
ou algo así, digo eu, non sei, porque eu sí que son así bastante estoica. Estou por ti e para ti, e quéroche ben, non? O que digo sempre, eu son auténtica, non estou interpretando un papel. Eu non te manipulo, eu non te coido para obter algo a cambio. Home, espero reciprocidade, pero eu coidote porque te quero ver ben. E que non che importo? Bueno, pois o que digo, non é que non vou facer unha festa, digo, pois non lle importo, dame igual. Bueno, sí que me importa, pero vaite. E aí é o que digo eu. Ten cuidado, porque ao mellor atopache o amor e que non és quen de sostelo. Non sabes vivir cun amor de verdade. Un amor onde podes ser ti, ir esquiar a Suiza, brincar da alegría porque che pasou algo bo, chorar 2 días porque che pasou algo malo, e saber que hai unha persoa que está aí por ti. Hai xente que din que buscan isto, e o máis da xente non está preparada para afrontar e poñerse á altura dun amor verdadeiro. Porque hai que estar á altura. Hai que ter esa capacidade. E hai que saber valoralo, claro. Hai que saber identificalo. A xente di que busca o amor, van por aí, dunha noutra, doutro noutro, pim pam, e no medio disto, o amor, pois de vez en cando, pásalles, pero non se enteran. Adictos, as persoas son adictas, grandes consumidoras ata de emocións e de outros seres humanos. Consumir persoas. É un capitalismo emocional.